Vou facer un pequeno vídeo explicando como resolver, aínda que xa temos a solución proposta no curso, como resolver a tarea esta que temos de repaso global da Unidade Stone. Simplemente o enunciado xa sabedes cal é, temos un enunciado da tarefa, que é este que temos por aquí, e na propia plataforma xa vos dá unhas solucións. Vale? Hai unha primeira parte que son as preguntas de tipo de teoría, arquitectura web, explicar que é que a tecnología das páxinas SPA. Vou botar un vistazo por arriba a solución que propoñen eles, pero isto é material que temos nos apuntes e despois sí que vamos a centrarnos na resolución que temos da parte práctica. Para esta resolución, no material que tedes aquí na plataforma, a solución que eles vos dan, acordadevos que tedes a solución aquí abaixo, na solución da actividade 1, debía tela por aquí aberta. Onde está por aquí aberta? Esta é unha solución que eles nos propoñen. Está primeiro apartado, está o segundo apartado, está o apartado do código da instalación de Tomcat e Apache. O que fixen foi unha pequena modificación no sentido que a máquina Ubuntu que estou traballando é un Ubuntu 22, teño un Docker instalado nunha máquina Ubuntu 22 e vou facer a instalación de Tomcat e Apache tamén sobre un Ubuntu 22, que cambia un pouco respecto a 20 que temos aquí. Para aclarar un poquinho, deixame centrar mellor isto, para aclarar un poquinho todo o proceso da resolución da práctica, subín á plataforma que tedes agora, vai ter xa en breve un documento que fala de solución da tarefa xeral detallada e explicada. Este documento, cando vexades, vai ser un documento Word donde vou a explicar non é esta, perdón, donde vou a explicar, onde está logo, teria que ser esta. Vale, temos aquí un documento que vos vou a subir con explicacións teóricas con distintos apartados sobre a práctica esta, é dicir, para que non nos perdamos, temos por unha parte a resolución que nos propoñen na plataforma, que temos aquí, a solución da tarea, e por outra parte temos o documento que eu vou a facer. A solución desta tarea está perfecta na parte do container, seguramente vos funcione todo ben, o que pasa é que eu xa non me vou a basar nela, vale? Vou a facer sobre a miña instalación sobre o Ubuntu 22.04, por eso puxen ese documento que temos aí. O que sí que vou utilizar aquí é para responder as primeiras preguntas. As primeiras preguntas que eran a nivel teórico, pois falábanos de arquitectura web e un modelo composto por 3 capas. Non vou parar moito, pero xa falamos desto. Hai unha capa de presentación, hai unha capa lóxico do negocio de aplicación e a capa de datos. Sin pararse moito. A capa de presentación é o que ve o usuario cando abre unha página web, está no cliente. Con que se fai? Con HTML, con CSS, con JavaScript, pode ser. Temos unha capa lógica de negocio ou de aplicación que realmente é o meollo da cuestión, é dicir, se cando un cliente pide algo, pois terá que haber unha lógica que dite onde ten que ir buscar esa documentación, esa información, como ten que presentar, etc. Aí vai entrar o linguaxe PHP, vai entrar Python, vai entrar Java, son linguaxes, principalmente son linguaxes de servidor. E depois temos unha capa de datos, evidentemente se traballamos con base de datos, pois terá que haber base de datos en algún sitio, entonces un MySQL, un Postgres, unha base de datos no SQL como MongoDB, etc. Isto telo nos apuntes, tampouco non ten maior interés. O apartado 2 falanos de un tipo de páxinas estáticas, SPAs, que son páginas que o cliente lle pide ao servidor, o servidor lle devolve esa página e a partir de aí o servidor, digamos, xa non volve a devolver a página completa. Se pedimos algún cambio, pois van ser cambios que se van a facer de algún xeito transparente. Xa non é o servidor quen devolve a página completa, senón vai devolver partes ou anacos de página ou cachas que cambian, usando que React, Angular, ventaja máis rápida, maior rendemento, etc. O problema, pois son un poquinho máis difíciles de instalar, hai un pouco máis de complexidade, pero tedes aquí a parte de teoría que non me interesa, sí que me interesa, pero non vou perder tempo aquí no vídeo explicando isto. Ben, deixamos xa por unha parte a tarea esta, entón na terceiro apartado que nos mandan é que temos que instalar un Tomcat, un Apache, dinos aquí unha serie de cousas. Xa vou a cerrar este documento e xa vamos a pasar ao que sería a miña guía de instalación, porque ten un par de detalles que me interesa fijaros. Non sería esta, sería unha que vos vou abrir, deixadme un segundo, onde estaba, temos aquí a solución que lle chamamos solución detallada, vale? A ver se nos abre o documento. Isto é solución detallada que nos piden. O que nos pedían basicamente era instalar Tomcat e Apache e instalaron nunha mesma máquina, xuntar unha máquina. Entonces aquí eu vou explicando sobre a solución esta que vos vou propoñer e vamos ir facendo a ejecución pouco a pouco. Primeiro, estou nunha máquina, como vedes aquí, estou nunha máquina Ubuntu. Eu se fago un Docker PS, acordadevos que son os containers que teño en funcionamento, non teño nada. Se fago Docker PS, que non só vaciei todo, non teño ningún Docker, teño ningún container instalado.
O primeiro que me piden aquí é que teño que crear un contenedor Docker, e o que me mandan aquí é facer esta sintaxis de aquí. Vamos a crear un Docker, un run, vou copiar isto salvo que as ratas, vamos copialo, vamos vir a meu entorno de traballo, vamos cerrar, vamos poñer o meu pegar. Entonces, que yo estou dicindo aquí, explícanos a sintaxis, para que nos sirva de repaso. Docker, vamos a ejecutar Docker, run é a instrucción para crear e executar un novo contenedor, non estou dicindo nada raro, menos IT é unha combinación, I é para que sea iterativo, para que, que vedes aquí, menos T para que me abra un terminal, menos IT permite interactuar co contenedor como se fose un terminal local. Isto vai permitir conectarme despois posteriormente a ese container que estou utilizando, o nombre do container, Apache Container. Acordadvos que se este Apache Container estuvese outro, iba a meter error por crealo. O puerto, isto é importante, temos puertos 8080, aquí estou publicando 2 puertos, é dicir, o que me entra polo puerto 80 pois vai o que me entra na máquina física. Cando falo de máquina física é o meu VirtualBox, vale? Ten en conta que eu estou nun VirtualBox, que é unha máquina Ubuntu no que instalei un Docker. Entonces, cando falo do puerto 80, cando falo da máquina do host, estou falando da máquina do VirtualBox. E despois teño o que corresponde dentro do 80 que vai responder dentro do container, e aquí teño outros 2 puertos que están parametrizados, é dicir, cando de fora me piden 8080, pois vai me contestar dentro 8080. Despois estamos dicindo que versión de Ubuntu quero instalar e a shell coa que queremos ejecutar. Tedes explicado aquí cada un destes aparatos, vale? Un primeiro detalle que vou facer é que aquí, o que vos vedes aquí é que está facendo puertos a redirección directa, é dicir, 80 vai 80, 80.080 vai 80.080. Non teria por que ser así. Eu podría facer unha sintaxis como esta que tedes aquí abaixo, non a vou executar, pero é exactamente o mismo, onde meto un puerto máis, vale? Vedes que aquí estou indicando que hai un puerto máis, unha parametrización máis. Que significa isto? Bueno, o de antes, o puerto 80 da máquina vai ao 80 do contenedor, no meu caso o 80 do VirtualBox vai ao 80 do container, o 8080 do meu VirtualBox vai ao 8080 do contenedor, do container, e o 98 da miña máquina física vai ao 123 do contenedor. É dicir, tal como está aquí, cando eu faga, por exemplo, na miña máquina virtual, aquí no VirtualBox, cando abra o navegador e cando yo poña localhost 98, vale? Estou dicindo que dentro me ten que responder alguén no puerto 123, vale? O puerto 98 de VirtualBox vai enlazarse co 123 do container. É dicir, non teñen por que ser directos. Bien, volvemos ao que nós estábamos, entonces interésame crear unha máquina container que publique esos 2 puestos, vou dar enter e vamos ter un error, vale? Vamos ter un error polo seguinte, se eu me fijo, se miramos o error, se analizamos un pouco, vai me dicir que o container, que o porto 80 está bloqueado, vale? Porque xa está en uso, estamos dicindo aquí nestas letras pequenas, vemos aquí que me está dicindo en uso, pero se miraches se non había ningún container funcionando, certo, non hai ningún container funcionando, pero que sí teño na máquina virtual, sí que teño o puerto 80 ocupado. Estou poñendo aquí, este error xa o forcei adrede para se vos pasalo unha vez. Cada executemos isto, dime que vai o error, e vemos que nos dou un erro. O motivo está que na miña máquina física, é dicir, no meu VirtualBox, teño o meu porto 80 utilizado por algún servicio. De feito, se utilizamos unha sintaxis que era... espera, que me falta aquí un segundo, non a puxe. Sí que teño aquí. Se poñemos a sintaxis esta, sudo lsoft, vamos a ver se me deixo copiar, se vamos aquí e ejecutamos isto, sudo lsoft, é dicir, basicamente o que eu estou preguntando é quen está ocupando o meu puerto 80? Vai me decir, abc 23.com, vai me decir que eu teño servicios que están traballando co puerto 80. E quen vou a ter traballando co puerto 80? Teño Apache. Isto que significa? Significa que eu nas miñas probas, na máquina física, cando digo física e VirtualBox, na máquina esta que estou marcando aquí fora, neste VirtualBox, eu teño instalado un Apache, vale? Teño instalado un Apache. Se teño instalado un Apache por defecto, o Apache utilizou o puerto 80 da máquina, é dicir, o puerto 80 da máquina física, neste caso de VirtualBox, está ocupado. Precisamente por eso non me deixa crear un container, non me deixa crear un container que utilice ese puerto 80, vale? Temos 2 opcións ora para continuar. Vale, temos ese problema, non podemos facer o container como eles me mandan no puerto 80. Unha solución é tiramos abaixo os servicios da Apache que teñan na máquina física, repito, física e VirtualBox, tiro abaixo os servicios da Apache, co cal se isto me funcionaría, ou ben optamos pola opción un poquinho máis complicada que
vamos a crear un container, pero en vez de traballar no puerto 80, vamos a traballar no puerto 81. Vou a pegar, fijadvos que é exactamente a mesma ruta de antes, tampouco me compliquei, vale? Puxen Docker Run, o mesmo container, solo que ahora fago o puerto 81. Tampouco me compliquei, quero decir que podía haber posto 81 no fora e aquí parametrizar 81 co 80, pero bueno, vamos a poñer así porque me interesa que vexades os problemas que hai despois. Vou arrancar isto, en principio non me debería dar un error. Vale, temos aquí, fijadvos que me está dando un container. Isto significa que cando fixen o de atrás dou error de resposta, pero sí que me chegou a crear o container. Vale, de feito, se facemos un docker ps non vai estar, pero se fago docker ps-all vai estar o container de antes. Vale, que temos que facer agora? É dicir, non sei se me entendedes, realmente creou o container dixo que estaba mal, que non fora capaz de parametrizar os puertos, pero o container fixo. Vemos que temos o container funcionando. Bueno, a alternativa é borralo. Docker, perdón que se me foi aquí, se me perdín a página, perdón, deixando para non liarnos moito onde estamos, para non liarmos, estamos aquí, entonces vamos aquí, docker rm apache rm para borrar o apache container, vale. En principio con eso deberíamos borrar o apache container, docker ps-all deberíamos decir que non temos nada funcionando. Vou a borrar a pantalla, non é con cls, aquí é con clear, e vamos a volver a poñer o que queremos ejecutar, que é o instalar o Apache Container outra vez no puerto 81, agora no 81 coa base, vamos probar a ver se agora funciona, e sabemos que nos entrou dentro do container, é dicir, acabamos de crear o container Apache Container, temos publicados os puertos 81 e 80, temos os dous puertos publicados ou parametrizados na miña instalación, fixémola sobre un Ubuntu 22.04 e xa estamos na propia shell. Se seguimos os pasos, vai me dicir que xa estamos na shell. Bueno, aquí o de sempre, vamos poñer o apt-get udate para non variar, vamos a actualizar os parámetros e vamos a, igual que fixemos nas prácticas anteriores, o que vamos facer agora é instalar o Apache 2. Acordámonos que Apache get instalar, aquí poñemos as instruccións, vamos así que va máis rápido. Apache get instala Apache 2 menos yes, para que lle contesta todo yes en caso de que haxa problemas. Vamos facendo a instalación. Mentre vamos vendo o que explicamos aquí, o Apache, -i responde. Unha vez que acabe, que temos que facer? Temos que arrancar o servicio Apache, vale? Acordámonos desto, xa estamos dentro do root, temos o Apache, pero non está arrancado, pois arrancamos o Apache, o servicio Apache 2 start. Con isto deberíamos arrancar o servicio, vai me dicir xa que está arrancado. Podemos comprobar como está o servicio. Acordamos que é servicio Apache 2 status, servicio Apache 2 status, vai me dicir que está running, deberíamos estar dicindo, vale, pues está rolando. En principio nos deberíamos de poder acceder se puxéramos localhost 2.81, porque acordamos, se vos poño aquí, nos dixemos que publicábamos no 81. Vamos a arrancar un navegador, un segundo que me leva aquí isto a arrancar. Vamos a poñer aquí o http // e poñemos o localhost 2.81, claro, porque antes era 80, debería ser 81. Vamos a dar e vai me dicir que non foi iniciada, non nos está funcionando. Vale, que pode estar pasando aquí? Vamos a ver a explicación. Sí que é certo, bueno, poñemos aquí a explicación, non atopo Apache, que está pasando? Eu sí que publiquei no Docker, no container teño publicado o puerto 81. O Docker está escoitando no puerto 81, aí estamos claro. Cando algo chega a esta máquina virtual e lle pide localhost 2.81, pois a máquina redirecciona a dentro do container, vale? Redirecciona aquí dentro do container e redirecciona o puerto 81. Cal é o tema? O tema é que nos instalamos Apache e na instalación por defecto que fixemos de Apache, nesa instalación nos non modificamos a configuración por defecto. En que porto escoita por defecto Apache? Escoita no 80. Se eu non fixen a modificación, o Apache que teño aquí dentro do container vai a seguir escoitando no 80. Pero non lle estou pedindo nada 80, estou lle pedindo algo 81. Entón nunca me vai a responder. Eso te lo máis ou menos explicado aquí. Se intento acceder a localhost 81, non atopo o Apache. Isto ten unha explicación cando definen o container. Dixen que o que se refiere ao porto 81 da máquina física se redireccionaba o container no porto 81. Pero no porto 81 non temos ningún servidor que estea funcionando, porque o noso Apache que instalamos estaba funcionando por defecto, non fixemos ningún cambio, entonces estaba funcionando no porto 80. Alternativas a solucionar isto, ponemos aquí as dúas alternativas que hai. Bueno, refacer o container,
poñer o porto 80 en vez de ser 81, xa funcionaría? Non, porque eu tiña na máquina física de fora tiña un porto 80 funcionando con outros sistemas. Por eso puxemos o porto 81, porque nos 80 tiñámoslo ocupado. Entón, podedesme decir, mira, borras o Apache que tiñas funcionando na máquina física, renombramos o puerto container para que escoite no porto 80 e a partir de aí xa está todo funcionando. Vale, é unha opción. Pero non me interesa facer esa, neste caso quero algo máis complicado. E algo máis complicado é que pois vamos a entrar nos ficheiros de configuración de Apache para decirlle, mira, este Apache que me instalaches aquí no container xa non escoita no porto 80. Vámoslo configurar para que escoite no porto 81. Esta configuración de Apache, igual que as configuracións de Tomcat máis personalizadas, vímolas a ver nas próximas unidades, pero aquí, simplemente para que vexades así, para que tenhas un pouco idea de por onde estamos, vamos a facelo tamén aquí, vale? Adiantando xa. Entón, nós temos que modificar primeiro o Apache, as configuracións de Apache, o ficheiro de configuración de Apache para decirlle que traballa no porto 81, que queremos que escoite no porto 81. Un dos ficheiros que hai que modificar é o pods.conf. Bueno, se o copiamos e o pegamos, vale, entón temos aquí o primeiro detalle. Vale, non temos Nano instalado. Entón, Nano é un editor, bueno, unha ferramenta para poder abrir os ficheiros. Se non queredes facer con Nano, podermoslo facer co editor B ou co Gedit ou co que querades, pero xa que estamos, vamos coller e vamos a instalar o Nano. Entón para instalar Nano, bueno, sudo apt install Nano. En principio con isto sudo apt install Nano, porque non me está indo sudo apt install Nano. Porque xa estou apt install, debería ser Nano, non me vai, vale, porque xa estaba aquí non o comentei, pero como cando estou coa almohadilla xa estou como superusuario, entonces non ten sentido facer sudo. Acabo de instalar Nano. En principio agora, se intento editar o ficheiro Nano de conf, debería de aparecer. Este é un dos ficheiros de configuración de Apache. Entonces está me dicindo que, xa vemos aquí, que está escoitando no porto 80. Eu teño que cambiar isto por o puerto 81. Isto xa vimos máis veces. Vamos a gravar, gravamos o cambio, salimos fora, acabo de modificar o ficheiro de configuración, o de ports. Necesito facer máis cousas, sí. Agora temos que editar os sitios por defecto de Apache. Executamos esta sintaxis, é a instalación básica, despois xa veremos en próximas unidades como vamos a ter que modificar estes ficheiros, pero aquí no básico é o que ven na instalación. Vale, aquí temos un virtual host que está escoitando, vedes que me pongo porto 80, vou poñer o porto 81, vamos a gravar outra vez, control O, ponemos o nombre, control X, espero que quedase todo grabado, vale, e o siguiente que me queda é reiniciar o servicio, vale, entonces reiniciar o servicio, service Apache 2 restart, se non hai problemas, está intentando arrancar. Podemos mirar o status, a ver, Apache 2 status, está correndo, vale, e vamos a probar. Agora, se desde fora nos responde, acordámonos que desde fora temos que facer un localhost 8081, vamos a intentar probar, e xa temos que o como se chama? Xa temos que o Apache xa nos está respondendo no porto 81. Bien, isto sería a primeira parte da proba, vale? Temos un Apache, temoslo instalado, fixemos un container que escoita no porto 80, dábanos problemas porque tiñamos o porto 80 ocupado na máquina física, fixen o container que escoitase, que parametrizase o porto 81, tivemos o problema despois, unha vez que instalamos Apache, e o Apache por defecto traballa no porto 80, modificamos os ficheiros da Apache para que escoitase no porto 81, e agora temos vimos que xa fixamos o localhost, vimos que nos conectamos ao 8081 e que isto xa nos funciona. Quedaría agora a segunda parte da práctica. A segunda parte da práctica xa máis inmediata, que a instalación de Tomcat, e xa fixemos máis veces. O único interés que ten aquí é o feito de que na propia máquina vades a ter funcionando as dúas cousas, vale? Entón, bueno, tedes aquí o Nano xa o teño instalado, a sintaxis esta non estaba, entonces temos que instalar o JDK por defecto. O wget sirve para descargar, bueno, vamos copiando estas instruccións. Esta instrucción de aquí, salvo que houvese erros, o que nos faría sería descargar a versión de Java por defecto, vale? Xa dame aquí que teño aquí problemas. Nano, copio cosas que non era, vamos por atrás, vamos a borrar isto, apt-get install -i default jdk wget nano. Esta última parte non faría falta porque Nano só tuve que instalar no paso anterior, pero bueno, tampouco nos fai daño.
vamos probar, a ver se non hai erratas, vai a descargar, bueno, está traballando, está instalando unha versión de Java por defecto, vale? Se vos acordades é igual que nas outras prácticas que fixemos. Entón agora, cando acabe de facer isto, que teño que descargar é a parte de Tomcat, o ficheiro Tomcat, bueno, a última versión que teñamos, ou a versión que nos queiramos, debería de ser compatible con noso Ubuntu 22 co que estamos traballando. Vamos a esperar un minutiño que isto vai acabando e xa vedes aquí. Agora o seguinte, vamos a descargar unha versión recente de Tomcat, descomprimila, movémoslo a unha localización estándar no sistema, neste caso /pt. Podría ser noutra ruta, sí, pero que por defecto un apt pois xa está a maioría de instalacións, entonces non temos falta de complicarnos. wget é para conectarnos, bueno, xa acabou, en principio xa acabou, vamos xa directamente para, porque isto leva un cachiño ás veces, vamos copiar a sintaxis esta, vamos a decirle que nos descargue esta versión, vamos a pegar, wget, fijados que esta é unha ruta, descargamos, vamos a descargar un archivo comprimido, a ver se isto nos vai, vamos a descargar ese archivo comprimido, pois parece que non sei se é unha cosa máis por aquí, igual cambiou a versión, vamos a esperar un segundo, vale, acabo de ver porque me estaba fallando, cando fixen o copy-paste, porque non ten sentido, porque isto provenía un cache funcionaba. Entonces o tema é o seguinte, fijadvos que aquí teño un pequeno errata o Apache, este guión que aparece aquí no copy-paste que fixen, cando traslado para aquí, entende que é un salto de línea, entonces xunto. Realmente a sintaxis para descargar aquí non tiña sentido que estaba pasando, xa un pouco me iba ben. A non ser que se deixase de... Cando temos este Apache de aquí, o que temos que facer é cambiar aquí, poñer o guión, porque este guión non é o do salto de línea, senón é que é o guión propio do nombre. Entón, repetimos, wget, intentamos descargar o archivo, estamos poniendo mal o nombre por defeito, podemos ver aquí que o wget que funcionaba, que se conectaba ao sitio, pasa que non o encontraba. En teoría ahora está descargando o Apache Tomcat de versión. Tedo cuidado con isto, porque é o copy-paste, vale? Se collo de feito, o enlace este, se o pinchades, sí que descarga o archivo. O que pasa que cando pasei aquí o terminal, pois o guión desaparece, queda o nome desta forma, vale? Se seguidos co proceso vai levar un cachiño, vai acabar. Acordadvos o que temos que facer con todos estes ficheiros que descargamos comprimidos. O primeiro que hai que facer é descomprimilos. Temos o tar -xzvf, o nombre do ficheiro. No meu caso debe ser o 089, no vosso caso descargades outro distinto, pois o que sea. Temos que esperar que isto termine. Unha vez que descomprimamos o archivo, isto acordámonos que nos crea un directorio, bueno, un Apache Tomcat 9 non sei cantos, vadelo vendo xa aquí nas capturas, un Apache Tomcat, aquí tedes o comprimido e aquí tedes o que sería o archivo 089. Nós non queremos traballar con directorio tan grande cando poñamos os nombres, para simplificarlo todo, cambiamos isto, pasamos a chamarlle Tomcat 9 e movémolo a ruta normal. Ruta normal é unha ruta que este en OPT, igual que fixemos antes con Apache, temos o PT, vamos movelo a unha ruta normal de traballo, MV, coa cal o Tomcat xa estaría na nosa ruta de traballo. Acabou de descargar, se facemos aquí un ls deberíamos ver o archivo que acabamos de descargar, 089, coincide co que estamos aquí, temos que ahora descomprimilo, vale, vamos coller o archivo, vamos copiar o texto, vamos coller a sintaxis de descomprimir, pegamos, tar, -xv o ficheiro, esperamos un pouco, ejecutámolo. Se facemos un ls, se íamos ter aquí os dous archivos, temos por unha parte o archivo Tomcat da versión 9.089 comprimido, temos o Tomcat normal, que xa descomprimido. O seguinte que facíamos era movelo a ruta de traballo de instalacións, movemos a carpeta esa ruta, vamos a pegar, movemos o archivo 9.089 o pt Tomcat 9, eso vai se mover, e acaba de, bueno, xa temos nesa ruta. Se nos acordamos agora, igual que pasaba pois, o mellor en primeiro, cando configurades as variables de entorno de NetBeans ou outras ferramentas, nós necesitamos traballar, Tomcat necesita traballar con un par de variables de entorno, vamos chamarle así. Unha delas é Catalina Home, que vai apuntar sempre ao directorio onde está a instalación de Tomcat. No meu caso vai ser o pt/tomcat, pero bueno, a que fose, Tomcat 9, perdón, o que fose. E pois hai outra que é Java Home, porque temos que dicir onde está Java. Esas dúas variables vamos a añadir a shell que inicializa cando arrancamos o noso container Ubuntu, o que sea. Temos que escribir a sintaxis. Echo que falla en escribir, que escribe esta sintaxis. Exporta Catalina Home, bueno, pasa o valor das variables, vamos a copiarla directamente a ver se non hai erratas de copy-paste, vamos a copiarla, vamos a pegar aquí, non debería de haber problemas, pasou a variable esa, temos que facer o mismo cada abaixo, vamos a copiarla,
estamos con isto dicindo onde están as nosas rutas de home, export Java, home, lemos aquí a variable o srbin Java, non sei que, vale, na shell de Java. Pasamos a última, para decirle que añada tamén as rutas. Vamos a copiar o texto, vamos a pegalo. En principio están as variables definidas. Aquí tedes a captura de como faría, vale? Isto a última significa que aplicar os cambios na sesión determinada actual de inmediato, é dicir, estas variables, ao haber posto isto, xa temos ahora mismo as variables, o sea, ahora mismo Catalina Home xa vale OPT Tomcat 9, se non puxéramos a última línea, pois valdría eso cando reiniciáramos o equipo da próxima vez, vale? Se nos acordamos tamén de cando fixemos a práctica de prueba de Tomcat, o paso siguiente era configurar unha serie de usuarios administradores, de roles, etc. para traballar con Tomcat. Tomcat xa nos falamos máis veces que era para publicar despois aplicacións, vai haber distintas aplicacións que están funcionando, terá que haber usuarios administradores, uns usuarios que teñan permisos para aplicacións, outros para outros, habrá usuarios que teñan roles de traballo distintos, etc. Configurar un usuario administrador para poder hacer as aplicacións de xestión Tomcat, queremos un usuario con roles administrador. Onde está iso? No ficheiro tomcatusers.xml, e tamén xa vos dixo nas librerías de colectivas que este ficheiro tamén está, se traballáramos por exemplo con XAMPP, temos ali o Tomcat a nivel de Windows. Se utilizamos Nano e queremos ler o que ten esta variable, o que é o ficheiro, os usuarios que temos definidos, fago con Nano, podelo facer con outro editor calquera, vale? Ábrenos o ficheiro de configuración, de momento nós non tocamos nada. E temos aquí na parte do final, temos os usuarios, xa vimos máis veces, isto é XML, descomentamos os usuarios, bueno, e agora habría que poñer os que nos están que nos digan aquí, un rol de manager, outro non sei que, bueno, copiarse directamente, igual hai algún error, pero insisto que todo isto se vai a ver na sesión, na unidade correspondente á configuración de servidores, de aplicacións. Vou pegalo xa directamente, simplemente para seguir a práctica, non me deixo copiar, bueno, da igual. Modificamos sobre isto. Non, sí que o copiou, o que pasa que o puxo raro, vale. Temos o rol manager GUI, vamos a intentar facelo desde aquí sin ter que volver a escribir. Definimos o rol, definimos outro rol admin GUI, son os dos roles que temos. Aquí está definindo un usuario que é admin, password, vamos a poñer unha contraseña a isto, abc123. Esta é a contraseña do usuario administrador. Fijadvos que aquí perdín o formato formato XML, a túa contrasinal, e teño que dicir en que roles está, pois roles igual a que lle poñemos o que pon aquí manager GUI, admin. De momento isto non nos ten maior interés, vale? Non ten maior interés porque non imos traballar con isto. Nesta primeira unidade cerramos o XML, e depois o de abaixo xa me sobra todo, vale? Este outro rol distinto, e temos usuarios abaixo, para poñelo máis simplificado, borramos todo e xa está. Que non habría falta de borrarlo, pasa que para que nos quede aquí. Estamos modificando, é dicir, que estamos dicindo aquí, pois mira, tes un usuario que é o manager, tes outro usuario que é o admin, temos un usuario que é admin, un rol que é admin GUI, perdón, tes un usuario admin, tes a contraseña e tes os managers, os roles cos que traballa. Con isto podemos gravar, podemos salir, queda o ficheiro configurado cos usuarios, seguimos avanzando, temos que arrancar o servicio Tomcat. Arrancalo e acordámonos que con Catalina Home tiña a variable onde estaba o noso Tomcat, pegamos, hai unha shell aí que en teoría nos arranca, temos aquí, está lendo unha serie de valores, Tomcat está arrancado. Como sabemos se está funcionando? Bueno, aquí digos que hai dúas formas de facelo. Hai máis, pero hai dúas formas. Unha é abrir un navegador, que imos facer despois, e outra, pois, bueno, hai desde o terminal Tile sirve para ler os ficheiros, e hai uns logs do que está facendo a aplicación. Donde? En Catalina Home. Catalina Home, que é o directorio de instalación de Tomcat. Xa hai uns logs, e eu vou lendo os logs, pois en principio debería me estar dando información, vale? Isto é Apache, me está dicindo que está rolando, Tomcat está arrancado, e se agora houbera distintas peticións ao servicio de aplicación de Tomcat, pois aquí, bueno, é un log, como calquera log, vai deixando o rastro. Sago desta pantalla, como tamén podemos comprobar se está Tomcat funcionando? Desde fora do navegador. Como? Dixemos que estaba publicado no puerto 80, localhost 8080, copiamos, abrimos un navegador, e entonces o mismo que antes estaba co 81, se agora poñemos o localhost 8080, sacamos o punto e arrancamos, debería de responder Tomcat. Ben, con isto estaría a práctica esta máis ou menos de repaso. Fijadevos en como están feitos os pasos, fijadevos así nos detalles e que se vos quede máis ou menos claro a redirección de puertos e os problemas que pode haber. Calquera cousa xa vades comentando. Venga, saludos.